Este ano, unha das grandes novedades é que o encontro vai ser aquí en Figueiras, co cal vos sodes as protagonistas ese día, tedes aí unha responsabilidade. E este ano o encontro vai a ser máis a lo grande porque o que queremos facer é non só que esas mulleres que toquen a pandeireta nos toquen unhas cancións, sino que nas distintas parroquias vanse facer representacións de teatro que ese día imos a representar. Entón, os días que estemos aquí, ademais de reflexionar, de pasalo ben como facemos, imos pensar nesa escena que imos a facer o día 27. Algúnas de vos estivestes noutros obradoiros e vistes un pouco o que falamos e o que fixemos. Fixemos encontros así de mulleres por distintas parroquias para reflexionar un pouco como foi a nosa vida, as nosas historias de vida, e vimos que moitas veces se repiten moitas historias, as de aquí de Lavacolla, as de Busto, as de Marantes, e se algo se caracteriza é porque foi unha vida de moitos traballos ao final, e moitas veces moi pouco agradecidos. Estamos aquí, estamos aquí, estamos aquí. Atendemos. En plena crisis do coronavirus, a punto de ser ailladas neste centro de Laraño, antes de que se decrete a cuarentena, estas mulleres fortes, valentes e atrevidas. Yo estoy rebobinando. Mila, que acaba de procesar aínda que está aquí, hoxe máis que nunca, ten que quedar testemunho aquí grabado por si pasa calquera cousa ou desaparece a humanidade, saber que desaparecemos con alegría, libres e empoderadas. Entón, imos deixar. Espilliño, espilliño, quen é a máis libre de todo este grupo? Eu. Fai anos que non era, 52 anos que era unha esclava, pero ahora son libre. Libre para siempre. É moi feliz. Espelillo, espelillo, ¿qué son las más alegres? ¡No! Bueno, pois vos conto, eu son Pilar. Traballei toda a miña vida. Tuve que marchar a Francia porque a vida a veces non é fácil. Deixei a miña filla e a miña nai e a miña terriña, que chorei moito por eles. Traballei moito, porque na nosa casa non houve homes. E mamá morreu con 33 anos, e eu quedei con 7, e miña irmán con 5, e a abuela con 60 e tantos anos. E a pobriña pasou moitos traballos por nos criar. A miña mamá morreu con un disgusto moi grande, porque sempre lle dicía, mi madre, e quen a criar as miñas nenas? E a madriña dicíalle, alas criar ti, muller, se Deus quer, non teñer medo, calas de criar. E nós pasámoslo moi mal, porque as nosas veciñas chamaban mamá, e nós non teñamos mamá por quen chamar. E sentímoslo moito, moito. Empezo a desfrutar da vida cando o meu marido marcha, porque era moi posesivo. No confinamento, pois, dediqueime moito a escribir, facer cuentas, facer moitas sopas de letras, desas cosas tamén, ás noites de día, a mellor andaba por aí. E despois tamén se me deu por contar a miña vida, un resumen de como foi a miña vida, e fíxeno así, daquela maneira. Son María. ¿Sí? Hola, Cruz, ¿qué tal?
Nada, estou vendo aquí a rolda de prensa do alcalde, en principio pechamos, os centros socioculturais pechan todos, non sei se van a ser 15 días ou un mes, pero non somos servicio esencial, así que imos vendo o que vai pasando, vale? Aviso a todo o mundo e xa che conto, vale? Veña, Mico, chao. Bueno, vou levar isto. Veña, ala. Pilar. Hola. María. Sí, son eu. Suspendemos todas as actividades. Eu encontro tamén. O encontro tamén, todo. Bueno, pois escoita unha cousa, espero que me teñas ao corriente, vale? Porque eu, claro, quero saber que teño os meus invitados. Non sei, un mes, 15 días, non o sabemos. Pero en principio imos poñer outra data, vale? Sí? Esperanza, sí. Pechamos, sí, temos que pechar todos os centros. Mañá España entrará en estado de alarma por esta pandemia, será polo menos durante 15 días. Vaino decretar o goberno mañá. Será aí cando coñezamos o alcance das medidas, pero o presidente do goberno xa avanzou que se mobilizarán recursos sanitarios e económicos, públicos e privados, e civís e militares. O estado de alarma permite tamén limitar a circulación de persoas. Hola, María. Gustavo, sí, no, suspendemos todas as actividades. Vai Esperanza a pechar Laraño, vale? Bueno, xa me estaba tardando a túa chamada, verdad? No, claro, imos falando a ver o que pasa. E canto tempo, sabes? 15 días, un mes, non o sei. Xa, nada, xa mo esperaba. Pois nada, paciencia e ánimo. Vale, gracias. Chao. Bueno, aí te quedas, ai, Dios mío. Cando a primeiros de marzo nos intentaban xa se remoreaba, pero logo xa foi fijo, cerraron os centros todos, e, Dios mío, vésenos o mundo encima. Hasta parecía que por teléfono entraba o virus. Las restricciones. Aquí lo más importante que hemos visto, lo más destacable en Santiago de Compostela es una imagen muy similar a la que se está viviendo en las distintas ciudades gallegas. Hemos visto todos los comercios cerrados, bares, terrazas, teatros, cines, y es que desde esta pasada medianoche las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado vigilan que se cumplan esas medidas aprobadas por la Xunta de Galicia tras decretarse el estado de emergencia sanitaria. El estado de alarma es un instrumento de nuestro Estado de Derecho, recogido por nuestra Constitución, para enfrentar crisis tan extraordinarias como la que desgraciadamente está sufriendo el mundo y también nuestro país. Estas decisiones estarán orientadas a movilizar todos los recursos del conjunto del Estado para proteger mejor la salud de todos los ciudadanos. Todo el esfuerzo de las autoridades sanitarias, tanto internacionales como nacionales y autonómicas, está dirigido a evitar una propagación demasiado rápida del virus, trasladar un mensaje muy especial a nuestros mayores y a las personas con enfermedades crónicas que lógicamente debilitan sus defensas. Deben protegerse al máximo frente a la infección. Tiña medo que non se viñera a nós, e eu outro medo non tiña. E eu parecíame que eu que se calhar ainda me iba salvando, pero o meu marido, como era un pouquiño máis vello, tiñamos medo hasta abrir o portal. Así que o meu marido dicía, isto vai ser o fin do mundo. Aí tuve eu un pouco de medo tamén, O virus afectou, eu creo que afectou a todo o mundo. Aquí en Galicia son 239 casos activos, nos 50 más que ayer, y 3 fallecidos. Esta mañana fallecía un varón de 45 años con múltiples enfermedades en el hospital de A Coruña. El balance en el sistema sanitario es que los gallegos acudimos menos a urgencias y que se preocupan para la salud. Estábamos metidas en tantas cousas que non nos quedaba tempo de pensar se éramos felices ou non, porque andábamos tiñamos todas as horas ocupadas, pero de repente quedámonos na casa e non había con quen falar, porque non sabía, non só oía unha voz,
na nosa aldea. Eu tardei moitísimo en salir da casa. E eu teño un rapaz que traballa no hospital onde había todo, e o rapaz chamábame, tamén tiña medo. E eu cada vez que me dicía así, eu collía máis medo. Conforme estuvo todo tan mal, eu como estou no medio da aldea, pero cando quedei sola, pasei no mal, Pero bueno, paso tempiñas e pasan unhas horas mellor que andando. Vamos a ver, eu ando daqui para arriba e para baixo, e cando vou para arriba polo pasillo adiante, dun lado para outro, por culpa de non bater ca xente, que non sabes con quen bates. E entonces teño os 2 cans, e teño 6 gatos. Teño que enfiar a agulla outra vez, Que, vamos, que feito. Guapo. Es el conejo más bonito. O conejo non quero estar quieto. Teño unha mala leche porque isto non pode asistir isto. Isto a veces acaba pronto porque senón xa echámolas aquí porque xa non sei que hai facer na casa. De tanto tempo estar encerrada, xa sacho hasta nos arroz. Ai, que aburrimento, non me quere... Bueno, vou xogar un pouco a pelota logo. Venga. Que vai facer que patata? Vou facer tortilla. Moi bien, así me Ti gostache tortilla moito. Ti se todos os días che dou tortilla, todos os días la come. Balcones, terrazas, jardines, ventanas, toda España aplaudiendo a los sanitarios. Eses encontros eran moi bonitos porque falábamos a distancia, poñémonos a tocar as palmas, a tocar a gaita, e iso era, non sei, era unha liberación, Era algo que para nós, que nadie nos vía, que só estábamos nós, esos poucos veciños, pero para nós era unha liberación, unha alegría, estamos aquí, estamos vivos aínda, era iso. Foi un pouco duro, moi duro. Quitáronnos todo do golpe, porque non houbo marginasia, non houbo centro nunca máis aberto, nin para xogar unhas cartas, nin para saludar a unha veciña para ver como estaba. Foi unha etapa moi dura. A verdad que non o esperaba na miña vida, porque nunca o había vivido. Pero hasta que me morra non o olvido. Non. Pero que pasa? Pero non será a chave daqui ou que? Mire, vamos. Tener medo. Teño medo a xente. Ai, que peniña dá, isto cerrado tanto tempo, xa levamos un ano sin actividades. Isto é un aburrimento andar paseando por aquí, un solo, ca mascarilla, sin poderse reunir con ninguén. En nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Bueno. Bueno, vou poñer unha veliña a alumbrar a ver se nos axuda a que nos poñamos todos ben, que teñamos esperanzas de que todo vai ben.
Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. En este sitio me arrodillo, en este hago oración, para que mi alma no pierda sin muera sin confesión. Bendita sea tu pureza eternamente, lo sea, puesto donde Dios se recrea en tan graciosa belleza. A ti, celestial princesa, Virgen Sagrada María, te ofrezco de este día alma, vida y corazón. Mírame con compasión, no me dejes, Madre mía. Amén. Hai moita xente maior que se reúne na misa, pero a misa só é os domingos. Entón, pois, no día a día, onde se poden xuntar é no centro sociocultural. Ahora mesmo non o teñen. Esa xente que ao mellor vivía sola, o momento de socializar era este. E yo quitamos. Bueno, yo quitamos. Quitoulle a pandemia, evidentemente. Entón, esa xente, home, igual que decir que perdeu anos de vida é excesivo, pero que perdeu gran parte de calidade de vida, sin lugar a dudas. Esta pandemia que veu quitou-nos moitos anos de ilusión, debido ao mellor non, pero de ilusión sí, gimnasia, pandereta, estábamos un grupo de baile, e bueno, a ver, o baile agora xa non vamos levantar as pernas, porque xa se nos quedaron medias paralizadas. É que realmente esa frase de eu non teño vida é que xa cho di todo, o sea, para elas era o seu xeito de socializar era pois, vir a informática, vir a canto, vir a gimnasia. Eso era como socializaban. Estamos no rural, ao final no rural sempre se di que sempre hai algo que facer, se xa non che deixan salir da casa, pois estás na túa leira e na túa casa non saes, si ves ao veciño que ao mellor está na leira do lado contigo, pero non socializas, ao final non tes ese momento de esparcemento e de socializar sin estar, entre comillas, traballando, non? Entón, eso é todo o que falta. Pois botei moitísimo de menos, entroume como moitísima morriña, tristeza, de sentirte que como que estás moi apagada, e que foi un ano, entre comillas, perdido. Sufrín moito ca pandemia na casa encerrada, moito. Pero espero que quitemos a careta pronto e empecemos a vivir máis libremente. A min o que me falta son apretas das amigas, das compañeiras. Iso é o que quero eu. E agora non podemos. O grupo de pandereteiras que al menos tiñamos un día á semana para rir e para ser libres e contar as nosas cousas e darlle a pandereta, que non cantáramos moito. Porque a veces falábamos máis que actividade facíamos, pero foi unha separación total, eu creo que foi dar a volta ao mundo, para min é increíble, todavía non o creo, adapteime xa outra vez a quedarme na casa, a que me dá igual todo, agora vou e despois non me importa. Teño moitas cousas que volver a cambiar. Sí, totalmente. Bueno, vou poñer este cartel para que a ver se as outras veciñas lo ven e asisten ás actividades, porque este é o mellor que pode haber para as mulleres de busto. Ai, que ilusión, cando me vexan a ver que me din, ou non poñer ben á vista. Isto, bueno, que non se quere quedar. Non sei, eu noto que necesito a xente. Se esta non é, eu non veño aquí. Porque para min era todo desconocido isto. Eu entrei que eu non conocía a nadie. A unha que me morreu o home e a outra que estaba sola. E teño chorado moitas lágrimas nesa casa. Moitas. Agora parece tanto non. Pero falo deste, eu xa me emociono. Eso está claro. E despois chegou esta alegría que tivemos durante o ano e ella xa acabou con todos. Hai 7 anos que morreu o home, entón isto foi a miña salvación. Esta, que foi que me... E para min foi
pero isto boto un montón o saco. Porque chega un día que xa non sabe falar. Tamén porque en algúns casos foi moi difícil que a xente saíra da casa e participase xa de primeira, sin pandemia nin nada, e a pandemia fixo que se replegaran de novo e que se volveran como a encerrar, e cando te acomodas a unhas dinámicas é difícil rompelas, que ao final son dinámicas moi destructivas emocionalmente e mentalmente porque se condenanche a soidade. Se non saes, se non ves o centro, se non faz outro tipo de cousas, a alternativa é casi sempre estar sola. Temos algún centro que está morrendo, que é moi difícil chegar a xente e que participe. Hola María, nada, era para decirche que xa peguei aquí os cartéis en Santa Cristina, pero non sei, porque isto está... Sí, vale. A ver se fai grupo. Chao. E, bueno, agora ven un traballo duro da volta, de superar a pandemia e de recuperar dinámicas que pensábamos que estaban establecidas e que a pandemia volveu a romper. Aquí hai unhas mulleres que veñen a canto, pois sempre hai as que tiran do carro e as que van a remolque, non? Con todos os respetos. Pois esas que van a remolque son as que vai haber que ir a buscalas á casa para que veñan, porque de por sí, a día de hoxe non van a vir, porque xa se acostumaron ao que é esta vida de estar na casa e non socializar. Sobre todo porque ao final somos xentes de costumes, acostumámonos igual a non socializar, e entonces eu creo que a moita xente vai a costar sacalos da casa. A moita outra non. Boto de menos moito non poder ir. Claro que tampouco non podo botarme a andar por aí e correr como podía antes cando iba, pero boto moito de menos non ir ao centro, moito. Ver a toda a xente con quen falas. Se non falo, ainda vou que me poño aí fora, falo que a xente que pasa pola carretera, se non a ver que. Pois, tudito, que nos abra no centro, que poidamos coas limitacións que temos poder chegar aquí, estar xuntas as que realmente o sentimos, xogar unha partida siquiera a estas edades, porque xa pouco nos queda. A ver se... parece que xa se empezan as actividades, ai que alegría. Ai, mira, Grixoa, Santa Cristina, Bernais, Verdía, a Gracia e a Busto. Xa vou avisar as miñas compañeras, isto sí que é alegría. Bueno, xa quedo contenta. Vamos ir ao centro, que vamos a facer unha andaina, agora xa deste tempiño todo que estamos sin vir aquí ao Centro Cultural, e reunirnos aquí, as que viñamos habitualmente aquí ao local, pois é que está unha tarde preciosa. Despois de ano e medio sin vernos, é que isto é desolador, pero esperamos que todo vaya ben. Eu como xa estou vacunada, vou no pasar en grande. Podemos ir ás andainas, ainda podría tomar unha cerveciña coas miñas amigas. Que maravilla! Ai, que alegría! Mira ti, que alegría! Bueno, mira, Mercedes, estamos chegando ao campo da festa. E xa nesta esplanada era onde íbamos a facer o ano pasado, exacto, polo 26 de marzo. Pero resulta que co demo da pandemia, pois deixounos a todos colgados. Pero bueno, esperemos que agora vaya indo e podamos facelo a finales de xuño. A ver si temos sorte. E as cousas van como deben de ir, como deberán de ir, pois sí que chegaremos a este verán, a principio do verán, cunha festa aquí neste campo da festa, que realmente é un dos máis bonitos de toda a contorna, de logo de todo o Concello de Compostela. A ver si temos sorte. En Figueiras. Vamos a cruzar os dedos. Estábamos con toda a ilusión para ir a Figueiras, para xuntarse con todos os grupos que xa habíamos estado unhas veces,
bueno, a estar un anaco xuntas, poder ver outra vez as mesmas caras e pensar que ainda tuvemos suerte, que quedamos, porque outros moitos non o poden contar, moitísimo non o poden contar. Entonces, pois imos a recordar un pouco do que nos quedou sin facer. Con ilusión, sí. Antes de nada, de comenzar o obradoiro de hoxe, quero vos dar unha noticia que levamos esperando xa desde facía tempo, non sabíamos se iba a ser posible ou non. Por fin temos data para o encontro aquí en Figueiras e será o día 2 de xullo ás 4 da tarde. A ver, atende de todas, acordademos que hai un ano e medio que estábamos ensayando aquí para o encontro en Figueiras? Sí. Bueno, pois agora vai ser de verdad, así que temos que empezar a poñernos las pilas e empezar a ensayar, vale? Moi boas tardes a todos, señoras e señores. Madre mía, canta xente! Empezamos a vida de cero. Despois da pandemia, agora vamos a vivir pensando en nós. Así que vamos a disfrutar todo o que poidamos, todas xuntas. Moitas gracias a todas por vir. Aí, as mujeres al poder! Hola, buenas tardes a todas, incluidas de Figueiras. Paramos. A ver, podo coller este cachiño, vale? É igual. Non te preocupes que dalle un mento. Perdona, borra. Moitas gracias por vir as miñas vecinas. Pasádelo ben. Non vos quededes na casa. Bravo, venga, animádevos. Bien. Bueno, vimos aquí que pensamos que xa non íbamos poder vir. É hora de dou-nos a fortuna de poder volver a estar, porque nós ainda estamos aquí, ainda non somos dos que nos marchamos. Eu que vou a decir? Eu teño que contar a miña vida desde o 2007 que vin da Alemania. Aí empezou a miña vida pa millor. Saca a mascarilla. Ah, sí. Aquí, que tuve unha compañeira aquí que me foi a que me foi traendo pa a escola, non foi? Que me collía unha depresión e empecé a facer as actividades. E aquí foi en donde eu empecé a vivir, desde o 2007, que antes non foi vivir, vamos. A miña vida empezou aquí. Vivín as aventuras que quixemos facer antes desta pandemia que veu. Estábamos pasando ben e nos cortaron totalmente, pero bueno, nadie tuvo culpa desto. Quen esperaba que fose isto tan largo? Eu creo que non nos esperábamos ninguén. O 12 de marzo de 2020 estábamos neste mesmo lugar, a esta hora, máis ou menos, estábamos aí enriba, ás portas dunha pandemia, sin saber moi ben o que iba a pasar, ata bromeábamos con eso, de se iba a desaparecer a humanidade ou o que iba a pasar. Estivemos ao largo deste tempo reflexionando como cambiou a nosa vida por non poder estar xuntas, pero afortunadamente volvemos a estar aquí e pechamos o ciclo dos reencontros. Hai xente moi valente que afrontou ou afrontamos moitas cousas, enfermedades e tiramos para diante igual, sempre hai unha sonrisa, sempre hai ánimo, sempre hai... Se temos que berrar, tamén berramos, Dixo a de Galicia, Meteo Galicia, que pode chover unhas gotiñas, poden secar, poden vir outras gotiñas,
De momento, logo xa a noite xa a cousa cambiará. Vai chover o que teña que chover. Pois tamén. Todo moi bien. Pois espero recuperar a vida de antes e se pode ser mellor, por mellor ainda. Pero creo que ca de antes conformamos. Hola, a ver, onde está de niña? Hola! Bravo! Agradecerlle á vida que poidamos chegar hoxe aquí, porque hai ano e pico que íbamos a facer isto e todas as ilusións se nos quedaron no camiño. E, bueno, pues cos que quedamos, aquí estamos. Eu creo que despois desta experiencia tan longa e tan comprometida e tan dramática para tantas familias e que nos condicionou absolutamente todo neste longo ano e pico, temos que celebrarlo todo e hoxe é esa ocasión para poder reencontrarnos, para poder coñecernos e para poder recoñecernos tamén. O peor xa pasou, demostramos que se podía facer frente a unha crise tan grande como foi esta da pandemia que nos puxo a todos aí casi ao borde do precipicio e a partir de ahora todo irá cada vez mellor. Gracias aquí aos políticos que eu non conozco a ningún, pero espero deles moitas cousas boas que eu creo que as merecemos. Motos, a Romería! No, a Carallada! A Carallada! Eu non sei como cheguei aquí. Penso e miro e digo, eu por onde cheguei? Pois non o sei, Eu creo que vou poñer a careta todo o ano. Porque así dá a sensación de que son unha de 14. Verdad? Poñela así e tapar a arruga. Pero quita e asústanse la Virgen. Bueno, non falemos máis, estamos contentos, xa está, acabouse. Adiós.